O comercio de Vilanova afrontou a tempada de Nadal con moita incerteza debido á situación provocada pola COVID. Para intentar incentivar as vendas, a Asociación de Comerciantes Vilanova Centro e o Concello levaron a cabo unha campaña conxunta, unha promoción mediante a cal sorteábanse 8.000 euros en vales compra entre os clientes dos establecementos da vila. Fíxose efectivo o canje de 7.550 euros dos 8.000 que se puxeron na calle, deses 12.000, 7.550 euros viñeron de retorno. Dos cales se generaron pois 15.600 euros. Se transformou en 15.600 euros. Para os comerciantes a campaña foi un éxito, axudada tamén pola boa situación de COVID que atravesaba o concello nese momento, con poucas restricións e polos peches perimetrais, o que permitiu que moitos veciños decidisen facer as súas compras nos establecementos da vila. Perder non se perdeu, pero sí que en algúns máis ou menos igual que o ano pasado e noutros incluso se incrementaron as ventas. Por que? Porque a xente, ao non poder haber mobilidade, pois tirou do comercio local, aunque hubo moita venta tamén vía online, pero a xente de a pé ao non poder moverse, a que non está acostumbrada a facer a compra online, pois sí que quedouse no pueblo a comprar. O obxectivo dos comerciantes agora é manter a fidelidade destes novos clientes. Para conseguilo, son conscientes de que teñen que seguir unidos como asociación e crear máis campañas para incentivar as compras. Lo que queremos mantener es el comercio activo, hacer campañas de fidelizar al cliente, que a lo mejor es algo que se hizo toda la vida, pero que ahora mismo incluso no se le daba valor. ¿Por qué no se le daba valor? Porque te ibas a otros sitios y eso te pasaba desapercibido. Es un pequeño mimo, un guiño, o pues un premio. Y ese premio pequeñito, pues ahora mismo a la gente le hace ilusión. Dende a asociación xa traballan na vindeira campaña do Día do Pai. Pola súa parte, o Concello, que nesta promoción de Nadal investiu 12.000 euros, comezará a reunirse cos comerciantes para crear unha nova campaña aínda máis forte de cara ao verán.